A situación dos veciños de Barro afectados polas ordes de desafiuzamento lonxe de ir a mellor continúan empeorando. A única sentenza xulgada, a da alugada no baixo comercial, fallou a favor da Sareb, obrigándoa a pagar as costas, un gasto que ascende ata os 14.000 euros. Que me obligan a pagar as costas, que son unhas costas de 14.000 euros, co cal sentimos que isto é inaceptable porque ademais é un xulgado de primeira instancia que non suele poñer esas costas. O cal sentimos totalmente indefensos. A cantidade destas costas é calculada segundo o valor dos inmobles. Pois calculan un porcentaje sobre o valor catastral do inmueble, cousa que ni siquiera o inmueble é meu. Entonces non entendemos que teña que pagar estas costas. A veciña refírese a que a sentenza asinala como alugada no baixo comercial en unha das vivendas, un argumento que non é certo, xa que a veciña só está alugada no baixo. A afectada denuncia varias irregularidades na sentenza. Sí, bueno, esta sentenza para empezar é que me pon que teño un baixo máis unha vivenda, que ademais ponme que non lle dou o contrato de alquiler de vivenda e, claro, é un pouco complicado darlle o contrato porque eu non teño unha vivenda, só teño un baixo comercial. Co cal xa desde este principio xa é un defecto de forma do xulgado. A única opción que ten a veciña agora é alegar a Audiencia Provincial. De volver a perder o gasto de costas ascendería a 22.000 euros. A afectada sinala que pode quedar sen negocio en situación de vulnerabilidade. A parte de que non me dan ninguna beneficio para comprar o baixo comercial, supónme que podo quedar sin traballo, sin baixo e sin diñeiro, porque para min 14.000 euros unha autónoma que traballa ao día a día é imposible pagar esas costas, co cal eles ahora non me consideran unha persona vulnerable, pero se chegado o caso me toca pagar todo eso, si chegarei a ser unha persona vulnerable. O resto dos veciños están pendentes dos seus xuizos, pero denuncian que a situación é inxusta e que se senten indefensos. Pero isto é injusto totalmente, a onde vamos? Co 14.000 euros, onde quita esta muller os cartos? Somos multimillonarios ou que? Contra quen peleamos? Contra o Sareb, que é noso, aparte, é noso, que o pagamos todos os españoles. Isto é unha verdadeira vergonza, o que nos están a facer. Os veciños afectados lamentan que a sentenza chegue xusto no momento no que están negociando coa Sareb e temen que o banco aproveite a situación. Aínda así, continuarán coa súa loita e movilizacións. A semana que ven desprazaranse a Madrid.